Pam, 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 pam. A ver, non sabedes cantar, non estamos na Coruña. Cantade comigo. Pam, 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 pam. Pam, para, pam, pam. Pam, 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 pam. Pam, para, pam. Porque nací na Coruña, nací na beira do mar. A muller que a mí me leve bo, un peixe vai levar. Pam, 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 pam. Pam, para, pam, pam. Pam, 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 pam. Pam, para, pam, porque nací na Coruña, son fillo do chapapote. O Urquiola e Marexeo, vela e vai a miña dote. Pam, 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 pam. Pam, para, pam, pam. Pam, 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 pam. Pam, para, pam, pam. Bam, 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 bam. Bam, para, bam, porque nací na Coruña, nací na beira do mar. Se te mollo non te amoles, que traio pingas do Orzán. Se me manchado de tono. En fin, este foi un pequeno saúdo, un pequeno ensayo. Logo cantamos ao final unha realidade que se nos negou sistemáticamente e que temos que reivindicar, temos que aprender dos maiores simplemente para ser máis felices. Hai uns anos, en Radio Coruña, e logo na Opinión, con Sofía Labañó, empezamos a descubrir este mundo e o reflectimos neste libro, Nos contos da Coruña, que sobre todo é unha iniciación coruñesa, é unha guía tasqueira, onde se fala, por exemplo, do bar Los Claveres, nos Mallos, Los Claveles, onde tan a tapa da orella de porco prensada, ou se fala da maravilla dos Belés e Monelos, onde tiñen cantado tantas veces o mestre Vences e os seus compañeiros. E tamén onde se nos contan moitas historias que temos diante do fuciño e non somos quen de ver. Por exemplo, para non estenderme moito, nestes xardíns todos coñecemos a estatua, isto na mirada de reollo, de Dona Emilia Pardo Bazán. Xa sabedes que a inauguración de Dona Emilia foi moi conflictiva, e outras cousas, porque cando destaparon o pano, a carón da señora Dona Emilia apareceu un penico, isto é, un orinal, con contido pleno ali presente. E tamén porque o alcalde Casás, que era un home, en fin, que non compartía as ideas de Dona Emilia, non lle quixo dar o ganchete, e por iso lle armaron aquela peza, que primeiro algún de vos saberá, que diso de: ai Manuel, Manuel, ti fixeches ben, o que queira ganchete, que se enjache no tren. As historias da Coruña que están presentes e que moi poucas veces no escenario antroideiro coruñés, que fala das proezas das mulleres del Viña, pioneiras do fútbol, do balompé, que xogaban un partido entre elas con tanta paixón que os obreiros negaronse ir traballar o martes de carnaval para ir ver as xogadoras de fútbol. O seja, que o martes de carnaval sexa un día festivo na Coruña, debemos ao poder das mulleres de Viña. Gloria para esas grandes señoras. Ou tamén, si un aplauso para as señoras de Viña. Unha Coruña chea de creatividade, de vida, unha Coruña entroideira que ten un referente fundamental, o señor Canzobre. No papeliño que ten nas súas mans verán aí a figura deste grande mestre antroideiro. Temos a honra de ter aquí os seus grandes continuadores. Imos vivir aquí na Feira do Libro, onde tantas palabras se compartiron, un adianto, unha revolución antroideira, o antroido en agosto, o auténtico cancioneiro coruñés, as cántigas que Canzobre compartiu ao longo dos anos e que ian repartindo desde os mercados da Rúa da Torre, desde San Agustín, aquí a Praza de Lugo, ata o mercado de Santa Lucía e de Monelos. Por favor, coñen o veliño e imos reencontrarnos e imos compartir a maior tradición do carnaval coruñés, as coplas do señor Canzobre. Pero aí está, empezamos por Si pasas por Panaderas, con música de Vaina Aprendendo. Cando querades, mestre. Pasas por Panadera, sigue de largo y no pares.
Lleida.